os vehículos que percorreron as estradas autonómicas realizaron un número de quilómetros de esa cifra astronómica, 6.033,8 millóns de quilómetros. A IMD no ano 12 acadou os 3.011 vehículos o día, que son 216 coches menos que en 2011. A circulación de vehículos descende en todas as provincias e, en xeral, en todos os tipos de estradas. Tamén é certo que algo menos na rede secundaria, na rede capilar. A rede de estradas, de estradas de Galicia mantivo o seu crecemento no que respecta a longitude, pasando ano 2012 o número de quilómetros de vías de altas prestacións a 396, e estas vías de altas prestacións, que representan o 7% da rede, concentran nelas o 20% do tráfico total da rede autonómica. Entre as vías de altas prestacións, como sinalou a directora, que presentan un incremento de tráfico notable o ano pasado, é Brión-Noia, que tivo un incremento de casi o 9% e que está preto de acadar os 10.000 vehículos o día de media, e tamén suliñar como datos salientables os, as puntas de tráfico que aconteceron tanto na autovía do Barbanza como na autovía do Sanés o 22/7/2012, 18.000, casi 19.000 vehículos na primeira e 31.226 na segunda, e Santiago Brión, do 24 de xullo de 2012, eses 33.245 vehículos que marcaron o fito máis salientable en canto a número de vehículos nesa autovía.